El señor Rego Candamil. Obrigado, señor presidente. Moi bon día, señor ministro. O Estado de Israel leva décadas de políticas deshumanas e criminais contra a poboación da Palestina ocupada. Tamén máis de unha década xa de actos graves de pirataría internacional con accións militares contra as flotillas que desde hai anos tentan chegar a Gaza para romper o bloqueo israelí, denunciar a agresión sionista e levar axuda humanitaria a unha poboación gazatí exhausta. Máis de unha década, por tanto, secuestrando de maneira brutal activistas que actuaron sempre de forma pacífica. Hoxe é a Flotilla 2026, que conta cunha nutrida participación de activistas galegas impulsada por a Global Sumud Galiza. Hoxe son Said Abukeshet e Tiago Ávila os secuestrados, para os que o BNG reclama liberdade inmediata. Mais antes foron outros e outras, algunhas cidadás do Estado español e mesmo cargos públicos, como a nosa compañeira Ana Miranda, eurodiputada do BNG, secuestrada en 2015 a bordo do Marián, sen que o goberno español na altura do Partido Popular dixese absolutamente nada. Son décadas, por tanto, de pasividade, complacencia, complicidade, cando non colaboración activa da Unión Europea e dos Estados europeos cos crimes do sionismo. Unha actitude vergoñosa que, infelizmente, aínda é mayoritaria entre os gobernantes europeos, a pesar de que os povos de Europa, e niso o povo galego é un exemplo, denuncian con contundencia a reiterada e criminal vulneración dos dereitos humanos e da legalidade internacional por parte de Israel e apoian a causa palestina. Está ben que agora o goberno español denuncie o secuestro de Saif e Tiago Ávila e reclama a súa liberdade. Está ben mesmo que impulsen na Unión Europea a romper o acordo preferencial con Israel, mas, sinceramente, iso xa non é suficiente, porque de que estamos a falar? De tratar Israel como calquer outro Estado que cumpre coa legalidade internacional e respecta os dereitos humanos, cando é evidente que non é así, sen sancións, sen romper as relacións, sen illamento internacional. Señor ministro, o sionismo é unha ideoloxía de odio e racista que cada vez de maneira máis desacomplexada propugna o xenocidio e asesinato de crianzas incluído e a limpeza étnica como medio para completar a ocupación de Palestina toda, empeño en que leva xa máis de 80 anos. Por iso é preciso ir moito máis alén. O que é preciso é destruir o apartheid sionista como no seu día foi destruído o apartheid na África do Sul. O que é preciso é illar os criminais sionistas e actuar a nivel internacional apoiando a loita do povo palestino. Porque nós somos internacionalistas e antiimperialistas consecuentes, porque defendemos a paz, a liberdade e a soberanía para todos os povos, o BNG continuará a denunciar a brutalidade sionista e a defender que o povo palestino poida, máis cedo que tarde, vivir en paz e liberdade no seu propio Estado, na terra toda da Palestina. Moito obrigado. Gracias. Tiene la palabra la señora Valido García.